por días. Comenzamos o pleno extraordinario e o primeiro punto é a acta do 26 de maio. Vai, sí, vai por unanimidade. Venga, vamos á votación da acta do 26 de maio. Vale, queda aprobada por unanimidade. Moitas gracias. Segundo punto, modificación expediente para a aprobación da modificación puntual número 15 do Peixou de Sanxenxo no entorno urbano de Ubinquiño, aprobación provisional. Señor secretario, sí. A ver, hai que poñer aí o... moi ben. Sí, está el dictamen da Comisión Informativa do Urbanismo, que tivo lugar o 27 de xuño de 2025, con este expediente de modificación puntual do número 15 do Peixón, ditaminou favorablemente por maioría absoluta a proposta da Alcaldía propoñendo ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, estimar parcialmente a alegación formulada pola Sociedade Salvador Vidal Santos S.L. no tocante á incorrecta cualificación inicialmente otorgada ás parcelas de referencia catastral, onde figuran aquí todas numéricamente, desestimando as restantes peticións formuladas en base ás consideracións citadas no informe técnico e xurídico municipal de data 26 de xuño de 2025, que se notificará ao alegante xunto con este acordo. Segundo, aprobar provisionalmente a modificación puntual número 15 do Peixón. E terceiro, remitir o expediente completo, debidamente diligenciado, á Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras para a súa aprobación definitiva. Moi ben, moitas gracias, secretario. Señora Reza. Bo día a todos e a todas. Como acaba de indicar o señor secretario, que traemos aquí a proposta de aprobación provisional da modificación puntual número 15. A aprobación inicial foi aprobada no pleno de 3 de maio de 2024, aprobouse inicialmente esta modificación puntual. Como ben saben, é a ordenación do que é a entrada en Sanxenxo ao sair da vía rápida. Efectivamente, hubo unha única alegación formulada por don Salvador Vidal S.L. Esa alegación estímase parcialmente. De feito, nesta modificación tamén se contempla a ordenación das dúas parcelas onde esta entidade ten as súas actividades empresariais, que tampouco que nestes intres están fora da ordenación no plan xeral, porque están nunha ordenanza que non permite ese tipo de actividade, e con esta modificación dáselle cobertura a esas actividades. Tamén se lle dá cobertura a sentencia do famoso PEI 18, como todos coñecen, que deixou sin ordenación varios ámbitos no Concello. O Concello empezou con eses ámbitos, empezou por facer a modificación puntual número 5, que foi a transformación do PEI 18 en solo urbano consolidado, como determinaba esa sentencia judicial, que é o solo que está aquí detrás do Concello, entre Fonte de Ramos e a Rúa Progreso. Continuou coa modificación puntual número 10, que foi a reordenación en Canelas dun ámbito que quedou sin ordenación, e agora fai a ordenación deste ámbito a través da modificación puntual número 15. Continuidade, o Concello está tamén estudando os outros ámbitos que están sin ordenación a raíz desta sentencia. Xa temos tamén algunha outra proposta, en particular en Vilalonga, que estamos estudando tamén para facer a ordenación deses ámbitos sin ordenación. Como ben indicou o señor secretario, na pos-aprobación inicial solicitáronse todos os informes sectoriais, e a través desta modificación puntual, agora na aprobación provisional, incorpóranse esas modificacións que establecían no informe do IET, que solicitaba que fora unha ordenación máis unificada. Realízase nesta aprobación provisional o informe da AXI, que falaba dun acceso que tamén se contempla de acordo coas determinacións da AXI, e o informe de Patrimonio Cultural, que indicaba sobre a protección do muiño do Vimvieiro, que era un muiño que hai no entorno do lavadoiro do Vimvieiro. Como se indica, faise unha ficha particular para a protección dese muiño e tamén dun hórreo que está nese entorno. Por lo tanto, traemos hoxe aquí a aprobación provisional, e unha vez se acorde esta aprobación provisional, elevarase a Xunta de Galicia para a aprobación definitiva. Nada máis. Moi ben, moitas gracias, señor Deza. Señor Leiro. Sí, bo día a todos e a todas. Primeiro queríamos disculpar a ausencia de Tamara, que acaba de ser nai recentemente.
Darlle desde aquí os parabéns e a benvida ao novo veciño, a Cibrán, ao novo veciño de Sanxenxo. E tamén, perdón, Cibrán. Elena Torres tamén, que tamén está ausente a nosa compañera. Foi un despiste meu, perdón. Gracias. Pois, entrando xa co tema, sí que hai moitos máis puntos que se inclúen nesta modificación puntual, pero creo que é sabido por todos, polos veciños tamén. Se non, pois vamos a explicar agora que aquí o elefante que está na habitación é a sentenza firme do Burger King e o propósito desta modificación, o propósito real de peso desta modificación puntual, pois é evitar esa sentenza firme que existe para derribar o Burger King, o cal levaría a este concello a ter que indemnizarlo con unha cantidade seguramente millonaria. Esta é o verdadeiro propósito desta modificación puntual. Vostedes, con o seu rexeitamento, deron unha licencia en solo urbano para un establecemento catalogado como un restaurante en solo rústico, o cal deberían saber que non é algo que este na súa ordenación, e facer as cousas así, dun xeito, se querían vostedes aí un Burger King ou se querían aceptar que aí houbera un Burger King, as cousas un goberno responsable tería feito ao revés, primeiro modificar o uso ou modificar a ordenanza do ámbito e despois conceder a licencia, non conceder unha licencia para un restaurante nun solo rústico. Nos rexeitamos esta licenza no seu día, agora, pois, o que temos aquí é arriscarnos non, a sentencia é firme a este derrubamento e a esta indemnización que tería que afrontar o Concello. Estamos de acordo coas alegacións que fai Salvador Vidal Santos SL, que, como di, as obras de construción da estación de servicio non son obras consolidadas, non é certo que estén consolidadas, senón que se trata de obras ilegais que deben ser demolidas e executadas segundo os fallos judiciais. O cambio de clasificación de solo rústico e a solo urbano non obedece a razóns de interese xeral, máis que evitar esa indemnización, a un interese particular para evitar a demolición ordeada. É completamente certo, todos os veciños o sabemos, e despois se incluyen nesta modificación outros moitos puntos e outras moitas modificacións, pois eso é unha decisión súa, non xustifica en ningún caso que se queira evitar esta sentenza. Nós, por responsabilidade, non imos a votar en contra desta modificación puntual. Ogallá esta modificación puntual evite que os veciños e veciñas teñamos que facer fronte unha vez máis a cargas millonarias por erros urbanísticos deste goberno. Así que ímonos abster por responsabilidade. Moi ben, moitas gracias, señor Leiro. Señor Otero. Hola, bons días a todos e a todos. Bueno, hoxe traenos a pleno extraordinario a aprobación provisional da modificación puntual número 15 do Pexón, que afecta ao contorno de Viquiño. En primeiro lugar, nos queremos deixar claro desde este Grupo Municipal Socialista a nosa posición, tanto a forma como ao fondo deste procedimento. En canto a forma, non entendemos e, desde logo, non compartimos a precipitación con que se está tratando este expediente. Convócase unha comisión informativa o día 27 de xuño ás 8:30 da mañán cun aviso remitido o día anterior ás 18:29 para traer hoxe a pleno esta modificación. Isto, por a nosa parte, é injustificable. O urbanismo non se pode facer contra reloxo, nin coas presas como método, nin con silencio como forma. A planificación urbanística requere tempo, rigor e un respeto estrito pola legalidade. Desde o PSDG-PSOE de Sanxenxo reclamamos seriedade, transparencia e planificación e que os expedientes se presenten con tempo e forma suficiente para que tanto os grupos políticos e a veciñanza podan estudialos con todas as garantías. O fondo non é, como dicía o compañeiro, non é unha modificación. O fondo é para tapar e recalificar uns terreos sobre os que existe unha sentencia xudicial firme que ordena unha demolición de obras ilegais
feita ao abeiro dunha licencia que foi anulada polos tribunais. É dicir, o Concello concedeu licencias urbanísticas en solo urbanizable non sectorizado, sabendo que era ilegal. E agora, en lugar de asumir responsabilidades e cumprir a sentencia, pretende modificar o PEXón para legalizar o que é ilegal. E isto non é defender o interés general da veciñanza, senón é actuar a servicio de intereses particulares moi concretos. E iso podría ser fraude de lei, incluso prevaricación urbanística, si se poderá demostrar que esta modificación é para evitar executar unha sentencia. É un risco económico para o Concello de Sanxenxo. Non queremos deixar de lembrar os casos das Cunchas, que acabou con máis de 15 millóns de euros de costos veciños de Sanxenxo, entre indemnizacións e xuros, como consecuencia dunha mala xestión urbanística. Non queremos outro episodio similar para Sanxenxo, supoño. Queremos que a veciñanza pague os erros políticos? Pois penso que non. Nos non queremos demolicións ni despedimentos, pero tampouco a calquer precio. Queremos deixar ben claro que non queremos que se derribe nada, sin que se perda ningún posto de traballo, pero tampouco podemos aprobar algo que desde un principio está mal feito, con licencias concedidas a sabendas da ilegalidade, e cunha modificación que non responde a interés público, senón a unha presión privada dun caso moi concreto. Se querían conceder estas licencias, deberan antes haber feito a modificación. Por todo eso, nós non vamos, por responsabilidade, non vamos a votar en contra porque estamos a favor de que haya unha planificación urbanística, pero tampouco podamos votar a favor. Por eso pedimos responsabilidade, legalidade e sentido común. E exigimos que o urbanismo en Sanxenxo se exerce con seriedade e pensando na xente, non un servicio de intereses particulares. Nada máis por ahora. Gracias. Moitas gracias, señor Otero. Señora Deza. Sí, bueno, en primeiro lugar, decir que esta modificación é unha modificación que abrangue case 100.000 metros cuadrados, non é unha modificación que sea única exclusivamente para a cuestión que ustedes están indicando agora mesmo na súa exposición, si ben é certo que va incluída, en ningún momento se negou que fora incluída nesta modificación, pero é unha modificación que abrangue 100.000 metros cuadrados, non única e exclusivamente esa modificación, co cual esta modificación non está realizada para evitar esa resentencia judicial. Non obstante, o Concello non tería responsabilidade patrimonial nese expediente e hai documentación acreditativa dentro do expediente que certifica que efectivamente non habría unha responsabilidade patrimonial por parte do Concello de Sanxenxo. Tamén teño que dicir que a primeira licenza que se deu neste expediente foi unha licencia cando vostedes estaban no goberno. Polo tanto, non sei que se refiren cando dicen que vostedes estaban en contra desa licencia. Estaba o bipartito cando se deu a primeira licencia, por certo, cunha autorización xeral da Xunta, cunha autorización previa da Xunta de Galicia, onde se indicaba que se podía perfectamente dar ese uso, porque era un uso complementario dunha estación de servicio. E senón, eu poñolles exemplos. Por exemplo, a estación de servicio que hai na autovía, na autopista, indo para Vigo. Ten un restaurante que ten unha xestión empresarial anexa á estación de servicio e totalmente diferente a que a xestión da gasolinera. Poñolle ese exemplo, como lle podía poñer outros miles de exemplos que hai por toda España, onde hai incluso hoteles en estacións de servicio como usos complementarios a esas estacións de servicio. E de aí que teña unha autorización previa da Xunta de Galicia onde se consideraba que a actividade da estación de servicio podía ter outros usos complementarios. O que quero dicir que isto se trata dunha ordenación. Esta ordenación veu inicialmente motivada para darlle ordenación a eses ámbitos que estaban sin ordenación a raíz da sentencia do PI 18, como acabo de indicar.
A primeira modificación fíxose, como dixen, a través da modificación puntual número 5, que é o ámbito que está aquí detrás do Concello. A seguinte foi en Canelas a través da modificación puntual número 10, e a seguinte é esta que é a modificación puntual número 15, e como lle acabo de indicar, tamén temos un estudio realizado por un equipo redactor externo para realizar a modificación tamén de Vilalonga, onde tamén hai un ámbito detrás do campo de fútbol sin ordenación a raíz desa sentencia. Entendo que vostedes queran poñer o foco nesta sentencia desa actividade, pero, como lle digo, ese foco non está ben enfocado, valga a redundancia, porque o Concello non tería ningunha responsabilidade patrimonial nese expediente no caso de que se deran, como dixeron vostedes, a situación de que se tuvera que facer a demolición. Nada máis. Moitas gracias, señora Adeza. Sí, señor Leiro. Ben, entón, o que nos veñen a dicir é que é casualidade que unha ordenación distintas, o Burger King sí que está en un chan que permite unha ordenanza que permite ese tipo de actividade e o de rústico non. O que nos preguntamos nós é se a Xunta dá licenza para eses restaurantes nas áreas de servicio, áreas de descanso da autovía, porque non o deu aquí, porque non deu... Que pasa en Sanse? Deuna. E o Tribunal aceptou que non é legal poñer ese restaurante, foi unha sentenza, vale. Iso de que non é, o sea, que non habría carga patrimonial para o Concello, bueno, nos o que temos son informes que non din eso, que din o contrario, e que sí que habería que indemnizar, por terlle dado esa licencia ao Burger King, habría que indemnizalo polo derribo. Eu creo que todo o que amplían nesta modificación puntual non é unha casualidade. Vostedes querían dar esa argumentación de que non querían únicamente con esta modificación puntual evitar esa sentenza. Eso é algo moi conveniente que fixeron, o sea, que fan vostedes para poder alegar iso, para poder argumentar isto, pero realmente o que implica, o que ten maiores implicacións para o Concello desta modificación puntual, pois é evitar esta sentenza. Moitas gracias, señor Leiro. Señor Otero. Sí, vamos a ver. Insisto que nós non nos opoñemos ao desenvolvemento urbanístico nin á creación de servicios, pero sí que nos opoñemos a que se usen ferramentas urbanísticas para a creación de servicios. Para corrixir as ilegalidades. Nós non temos esa constancia de que o Concello non lle vai a costar diñeiro, sí que lle vai a costar. Toda esa zona, en principio, iba a ser unha ciudad deportiva. Así cambiamos cada día aquí en este Concello de cousas. Tamén o desdobramento da vía rápida para seguir hacia a Lanzada, con estas modificacións non vexo como facela. Insisto que nós queremos defender o interés general ou non un interés particular, inda que non lo disfracen. O principal causa desta modificación é por esa zona. O demais tamén se podía traer de outra forma. Sigo insistindo que non todo é xogar cos cartos públicos, e hai que ter a confianza na ciudadanía. Por lo tanto, nós non nos vamos a desmarcar da nosa posición. Moitas gracias, señor Otero. Señora Adeza. A ver, volvo a insistir, non existiría tal responsabilidade patrimonial por parte do Concello. E se vostedes dicen que hai unha responsabilidade patrimonial, díganme que consideran vostedes cal sería a responsabilidade patrimonial. Punto número 1. Punto número 2. Aquí foi unha licencia que se concedeu a unha estación de servicio con usos complementarios. Deuse un uso complementario para a cafetería, que hai unha cafetería tamén, deuse un uso complementario para un restaurante e deuse un uso complementario para a zona de lavado que está detrás da estación de servicio. É unha licencia que contempla todos os usos. O uso principal é a estación de servicio e o resto dos usos son os usos complementarios. Por eso eu puxen como exemplo outro exemplo que dixen, porque tamén é exactamente o mismo caso. É
unha estación de servicio que está en solo rústico, que ten como uso complementario un restaurante que, por certo, bastante máis grande que o Burger King e, por certo, bastante máis lonxe da estación de servicio que o Burger King da gasolinera, neste caso que hai na entrada de Sanxenxo. É exactamente o mesmo caso. E máis, volvo a insistir, hubo un informe previo da Xunta de Galicia onde se indicaba que efectivamente se podía conceder esa licencia como uso complementario ao restaurante da estación de servicio, porque está así contemplado legalmente, que pode haber usos complementarios ás estacións de servicio. Non son licencias independientes a do restaurante da estación de servicio, que quede ben claro este punto. Despois, respecto do que ustedes dicen de que o que queremos é facer un tapado e meter eso aí, decía vostede o da Ciudade Deportiva, nada que ver, a Ciudade Deportiva non ten nada que ver con este ámbito, a Ciudade Deportiva está por detrás do McDonald's, non ten nada que ver onde está a estación de servicio, non ten nada que ver co desdoblamento da vía rápida, porque esta estación de servicio está fora da línea de protección que hai das vías de alta capacidade e, polo tanto, o desdoblamento podría facerse perfectamente inda que exista esa estación de servicio que hai aí, que é cuestión diferente é o tema do desdoblamento. Despois falan que, eu volvo a insistir, isto é un ámbito que está dentro da modificación, pero é un ámbito moi pequeno respecto do resto da modificación. Eu o que quero dicir é que o Concello, o afán que tuvo o Concello sempre cando se tramitou esta modificación foi darlle ordenación a un ámbito que estaba ordenado a raíz da aprobación do Plan Xeral do ano 2003, fixéronse diversas instalacións, actividades comerciais, vivendas residenciais, actividades industriais, e, polo tanto, considerouse que unha vez que quedou sin ordenación, tiñamos que darlle a ordenación respectiva. Pero non só a ese ámbito, sino a toda a entrada de Sanxenxo, que, como ben indica o informe do Instituto de Estudos de Territorio, ten que haber unha ordenación unificada. E de aí que se meta todo o ámbito. Inclusive chegamos ata máis alá da gasolineira, deste caso, de Salvador Vidal, que se comentou aquí, porque tamén hai que darlle ordenación a esas edificacións que están fora de ordenación neste momento. O Concello o que fai é ordenar eso como unha zona comercial, tamén aposta por facer aí un aparcamento para esa zona comercial, que tamén ven contemplado na modificación puntual, e, polo tanto, volvo a repetir, nada ten que ver o que vostedes dicen coa realidade desta modificación puntual. Nada. Moitas gracias. Nesa comparación que fan coas áreas de servizo no medio da autovía, que din que non é o mesmo caso, que incluso é peor, porque esta actividade complementaria de restaurante está máis separada, é máis grande, realmente non é o mesmo caso, non hai que comparar esa actividade no medio dunha autovía que non lle fai competencia a ninguén como nun núcleo urbano, que é bastante injusto para un restaurante que sí que está cunha licencia nun terreno que está destinado para eses usos, coller e darlle en solo rústico unha licencia a un restaurante non é un trato equitativo para todos, digamos, non é o mesmo caso, é o mesmo caso para o que vostede quere, que é unha actividade complementaria, pero é no medio dunha autovía, non nun núcleo urbano, só dicir eso. Vale, listo. Sí. Porque, a ver, están facendo unha exposición retorcida do que eu acabo de dicir. É dicir, eu non dixen que fora peor, eu dixen que era o mismo exemplo. E vostede resulta que o problema agora o problema non é que non lle demos ordenación a un restaurante que lle demos unha licencia. O problema é que lle facemos competencia a outro restaurante que ten licencia. Hombre, é o que acaba de dicir vostede. Entonces, eu o único que digo é que o exemplo é igual. É unha estación de servicio que ten uns usos complementarios. E, como tal, tuvo todos os informes sectoriais preceptivos previos ao outorgamento da licencia. Isto non é un restaurante que se lle dá unha licencia, unha estación de servicio que se dá unha licencia, non. Isto é unha estación de servicio que se dá unha licencia con uns usos complementarios, donde, por certo, tamén hai unha cafetería. Entonces, a cafetería tamén sería unha competencia desleal, e senón tamén a sentencia tamén terá que dicir que como lle damos unha licencia a unha cafetería. Entonces, eu o que quero dicir de forma meridianamente clara, que quero que quede claro neste pleno xa aquí, é que isto foi obxecto dunha única licencia para a estación de servicio con usos
complementarios. Eu puxen unha comparativa doutro caso similar que me dá igual que este no medio dunha autovía. Porque o caso legalmente é exactamente o mismo. Non depende de que haya unha competencia desleal ou do que o que este enfrente teña licencia e, polo tanto, é unha competencia cara a él. Non. O exemplo é que en solo rústico pode haber estacións de servicio con usos complementarios. Da igual donde esté ese solo rústico. Legalmente pode ser así, nada máis. Vale, listo. Bueno, non respetámoslo. Non se vai respetar un tribunal. Pero non vamos a ver, non hai unha amnistía que dicimos todo o mundo, a maioría que non é legal, pero fais igual, non respetamos, porque é constitucional esa palabra de maior, non entendes? Que é ilegal. Eu digo que é ilegal. Pero non estamos falando... Non, eu non estou falando... Perdona, eu digo que é ilegal, baixo o meu punto de vista, o que acaba de fazer o Tribunal Constitucional sobre a amnistía. Sobre a amnistía, pero respeto é punto. Respeto é punto, é unha auténtica vergüenza, é unha barbaridade para un país, sobre todo europeo, vale? Pero eso non pasa nada, eso non pasa, porque están co voto do BNG en Madrid. Unha auténtica vergüenza que está pasando. Fala vostede dun tribunal, pero que tribunal? Venga, por favor. Que ben lle vai, que ben vos vai a vos. Oístes? Menos mal que... Non, está usted equivocado. Non, señor, vou digo aquí para que poñan nas redes. Pero que non, porque... O problema é que van a solucionar os tontos, como sempre. Vale, veña. Sempre lle vamos a solucionar o debate. Usted... Unha cousa que non ten nada que ver. Díganos a cosa legal. Isto non merecemos. Ese é outra problema. O que? A mí non me viñades con este jajajás non o merecemos un pouco. O jajajá de que? Pero a risitas, digo eu, é un cachondeo que está pasando neste país coa justicia ahora mesmo no Tribunal Constitucional. Punto, digo aquí. É unha vergüenza. Cando cheguemos ao poder, pero vamos chegar ao poder. Pero eso será no 27, non? Será no 27. Vamos a votar, porque dese non se pode falar. Hai que facer plenos... Pero por unha alusión, ahora aquí temos que rematar que temos outras cousas. A ver, Fernando, veña. Sí, vamos a ver. Mire, aquí o que está en xogo é respecto á legalidade urbanística. A xusticia é un interés xeral da ciudadanía. Vamos a ver, Fernando. Usted se quere por alusión do que dixen eu do Constitucional, diga algo. Non, eu quería rematar dicindo que levamos 15 modificacións puntuales. Será xa hora de cambiar o pexón. A ver, porque están tan modificación. Claro. Usted está... Espera, perdón, xa está, moi ben. Xa de que estamos cambiando tanto, pues cambiamos definitivamente. E busquemos a mellor solución para Sanxenxo. Perdón. Señor Otero, cuidado co que acaba de dicir usted, é moi importante. O que pasa é que usted vai deixar a porta vacía, vai a pasar ao compañeiro do lado. Quen lle dixo eso? Díxome Vences. Bueno, pois... Dixo Vences. Non sei... Entón, pero é igual. Entón, eu explico. Pero eu voulle explicar. Se iría tomando unhas copas e ao mellor estaría pasado de voltas, porque... Non se entende. Veña que temos que marchar, temos que marchar todos. Vamos a ver. Unha cousiña que lle quero explicar. Fernando, é con todo o cariño do mundo. Mire, un plan general é un documento vivo. E o que mellor que lle pode pasar a un plan general é facer modificacións puntual todas as que se necesiten. Usted acaba de decir aquí que como levamos xa 15, pero non hai 15, é que levamos, hai máis en curso, tamén está pola 19, polo menos. Pero que lle vou dicir eu? Usted non se dá conta de que se suspendéramos todo eso, fixéramos un plan novo, perjudicábamos a miles de veciños de Sanxenxo, do Concello. Usted é consciente de todo eso? Usted é consciente que toda a zona ahora nos núcleos rurales que hai se achicarían un montón e donde se pode edificar en 500 metros non se podría edificar? Usted quere dicir aos veciños de Sanxenxo? Non falemos cousas tal, vale? Hai que ter moito cuidado con esas cousas. Precisamente no ano 17, cando chegamos ao goberno, depois de usted estar aquí 2 anos, sin facer nada de parálisis total, e cando hai unha parálisis pasa o que pasa. A ver, home, perdone, sígame, xa sei que usted vai moi ben todo eso.
Usted todo eso valle moi ben, esas rencores, esas cousas, tal. Eso valle moi ben. O Concello de Sanxenxo, veulle moi ben que estes compañeros que estamos aquí volveran a coller o mando as riendas deste gran barco, entende? Que hai que saberlo levar moi ben con tal, comprende? Que é un barco moi grande. E nós naquele momento, no ano 17, o que fixemos foi suspender as licencias nos suelos urbanizables para ordenalos un pouco e tal, a rebaixar a edificabilidade. Entón, se hubiéramos feito outra cousa, hubiéramos metido un problema grandísimo aos veciños de Sanxenxo, cousa que non vamos a facernos nunca. Dito isto, vamos a pasar á votación, que é mellor. Estamos de acordo? Outra cousa, señor alcalde, cando fale do 2017, se diga sempre esta parte de aquí, no 2017, o PSOE tiña un concejal. Vale, Decimos, as cousiñas claras. Vale. O PSOE tiña un concejal. Vale, veña, vamos á votación. E os 4 me parece que algúns están integrados no seu partido. Está a votación en marcha. Teña cuidado que dixeron que se iban a abster. Vences, teña cuidado que dixo que se iba a abster usted. E aí non está posto a abstención. Sí? Ah, perdón. Bueno, moi ben. Queda aprobada con 9 votos a favor e 8 abstención. Perdón, aí... Pero non estamos 9 aquí. Son 15, 9-6, non 9-6. 9-6 abstencións ou non? Está aprobado. Pero houve un que non votou. Que non votaron fostes vos. A gente vos non votou. Bueno, momento, para aclarar o tema, para que non haxa. Queda aprobada con 8 votos a favor e 7 abstencións. Xa está, esa é a realidade. Eso sin duda. 6. Al no votar uno no sale esa abstención. Ah, tamén, ¿no? Perfecto, pues 7. Vamos a facer as cousas ben que non entra. A ver se andamos con a votación. Me parece moi ben. A votación son 8 votos a favor e 7 abstencións e 16 membros no Concello. Por tanto, queda aprobada con maioría absoluta, vale? Claro, iso de aprobar a maioría absoluta non creo. Pero... é verdad, 15, perdón. Sí, vale. Queda aprobada con maioría absoluta. Ven, dime, María. Ben. Isto... Sí, é que tamén falta tomar somos 15. Listo, levado. Listo, non? As medidas absolutas son 9 votos, non son 8. Son 9. Pero vamos a ver, ou repetimos a votación, Luís, ou repetimos a votación, se andamos con unha, repetimos a votación e puntos, como que irades, se andas con... A ver, eu creo que sí que absoluta son 8 contra 7, ¿no? No, a maioría absoluta da corporación son 9. Vamos a ver, vamos a repetir a votación para que non haxa ninguna duda, veña, vamos a repetir a votación. Joder, que estamos, por favor, atención. Veña, vamos a repetir, que o secretario ten aquí unha... Está a votación en marcha, vale, por favor, está a votación en marcha. A ver, falta aí un... Ah, no, é... 9, 6, 15, así somos os 15, nada. A confusión foi por decir eu. Queda aprobada por maiores votos a favor e 6 abstencións. No.